Boas tardes a todos e a todas. Damos comezo a sesión do pleno extraordinario. O primeiro punto da orde do día é a rectificación se procede da urxencia de sesión. Cando queira, señor secretario. De xeito ordinario, as sesións dos órganos colexiados deben ser convocadas cunha antelación mínima de 2 días hábiles entre a data da convocatoria e o día de celebración da sesión de que se trate. Non obstante, poderán celebrarse sesións co carácter de urxente sen respetar esa antelación na convocatoria cando existan razóns debidamente motivadas de urxencia que así aconsellen, requirindose que o pleno do ente local ratifique esa urxencia da convocatoria e sesión por maioría simple. As razóns que motivan a urxencia na convocatoria son as seguintes: dación de conta da renuncia ao cargo de alcaldesa presentada por dona María Teresa Villaverde Pais e toma de coñecemento da mesma polo pleno corporativo. Unha vez presentada a renuncia ao cargo de alcaldesa, a dita renuncia non é efectiva ata que o pleno corporativo tome coñecemento da mesma. Compre acelerar o proceso para que a elección da persoa que ocupa a alcaldía teña lugar no máis breve plazo posible e evitar distorsións no funcionamento ordinario do Concello. Por estes antecedentes, esta alcaldía propón ao pleno corporativo de Lousame que ratifica a urxencia da sesión extraordinaria urxente convocada para o martes día 16 de setembro ás 19 horas. Alguna intervención? Votamos entonces a favor do urxente. O punto número 2 é a dación de conta do exposición de renuncio ao cargo da alcaldesa presentado por mí mesma e toma de coñecemento polo pleno corporativo. A alcaldesa do Concello, dona María Teresa Villaverde Pais, presenta un escrito de renuncia o día 12 de setembro de 2025 con registro de entrada 1481, que vai a pasar a ler. Por motivos estrictamente persoais, véxome na necesidade de tomar a decisión nada fácil, pero necesaria, de presentar a miña renuncia ao cargo de alcaldesa presidenta desta corporación municipal. Aproveito a ocasión para agradecer á veciñanza de Lousame a confianza depositada na nosa candidatura do Partido Popular de Galicia, que unha vez máis resultou ser a máis votada nas pasadas eleccións municipais. Síntome orgullosa de pertenecer a este equipo e de ter a oportunidade de participar activamente na xestión política da vida municipal xunto ao meu equipo de goberno. Manifesto o meu agradecemento aos membros da oposición por o clima de respeto e colaboración que durante estes anos foi a tónica dominante. Expreso igualmente a miña gratitude a todo o persoal municipal cos que levo traballando 22 anos, por a colaboración e paciencia que me demostraron. Sen a súa axuda non sería posible realizar o meu traballo nestes 14 anos de alcaldesa, exercendo a xestión con dedicación e responsabilidade ás funcións de alcaldesa de Lousame, no meu concello, Lousame, con acertos e erros, pero sempre pensando no ben común. Traballamos un equipo, dedicando esforzos, creando ilusións e facendo realidade moitos dos proxectos comprometidos cos nosos veciños e veciñas legislatura tras legislatura. Son moitas as actuacións levadas a cabo nestes anos, todas elas grazas ao gran traballo realizado por todos os membros do equipo de goberno, de todos os traballadores e traballadoras públicos e da colaboración atopada nos colectivos locais e da cidadanía en xeral, asociacións, comunidades de montes. Especial mención desexo facer a todo o voluntariado, protección civil, voluntariado juvenil, Senio e Erasmus, que veñen facendo actividades nos ámbitos social, deportivo, medioambiental e cultural durante estes anos. A todos quero mandarles o meu agradecemento máis sincero e o ofrecemento para seguir colaborando en todo o que poida ser útil. Seguirei a partir de agora traballando polo meu pobo, como unha máis, naquelas cuestións que contribúan a seguir avanzando e mellorando como comunidade. Grazas, moitas grazas, Lousame.
alcalde, ao quedar vacante a alcaldía, debe pasar a presidir a sesión plenaria como alcalde presidente en funcións o primeiro tenente de alcalde, don Esteban Ares García. Continuamos a sesión de hoxe co punto número 3, que é a dación de conta do informe da Secretaría de Intervención relativo aos efectos de renuncia e o procedimento a seguir para a cobertura da alcaldía que queda vacante. Xa se deu traslado á oposición de como vai ser o procedimento a seguir, xa teñen toda a información e xa se lles informa aquí tamén que o pleno para a elección do alcalde será o próximo xoves ás 12 da mañá. Rematados os puntos da orde do día, desde a presidencia ahora de funcións deste órgano, quero, se vostedes o desexan, permitir dar un turno de palabra aos voceiros de cada grupo. Senador Modelo. Llevo aquí 6 anos sentado xa, de todo se aprende, de todas as persoas, cos seus erros e as virtudes, aprendemos de todas as persoas algo. Quero dar as gracias por estar estes 6 anos, ter paciencia mundo que tiveremos entre os dous. Nada, xa sabe que xa lo comenté varias veces, que no persoal ideológicamente estamos moi distantes, pero que no persoal non temos nada en contra de você, no meu grupo. Creo que somos capaces de sacar proxectos adiante neste concello durante estes 4 anos, toda a oposición e máis o que todo o goberno xuntos que foron beneficiosos para este concello. Quero dar as gracias unha vez máis, que a próxima etapa que vai comenzar agora que sexa mellor que na que está. Bueno, pues estou de acordo con o que acaba de dicir o señor Modelo. Quero dar as gracias á señora alcaldesa por estes 6 anos que me protesta. E, aparte disso, pues, quería, si en algún momento pues, o noso grupo pois non faltou ao respecto, creo que non pasou nunca, pero inconscientemente pudo ser, e pedir perdón neste caso, e non máis. As gracias por estes anos. Sabe que non son estes 2 anos que levamos aquí, sino que xa son anos anteriores, que xa nos conocemos políticamente, e en último lugar, a alcaldesa, Ahora, quero agradecer a todos os que estades aquí, a todos os que me chamaron, veciños, me refiro, os que non poden vir, os que queren e non poden, a todos eles, moitísimas gracias, non solamente por estar aquí hoxe, que me sorprendeu ver a toda a xente, sino por todo o tempo que estuvestedes aí colaborando, berrando, traballando, todo o que hai que facer cando se está neste campo. E tamén quero agradecerlle a Baristo, que está aquí, que é da provincial da Coruña, acompañándonos, e quero que lle traslades a Baristo a Diego, que me chamou, porque están outros menesteres en outro lugar, ao presidente, que tamén me chamou, e moitos conselleiros que lle traslades o meu máis profundo agradecemento e as palabras bonitas que me dixeron. Sabedes que estou aquí a partir de agora para todos, como unha cidadana máis. Xa me vou apuntar a voluntariado serio, porque xuvenil non me quero, para estar axudando no que se me necesite cando sea posible para mí. Grazas a todos, moita saúde, moita sorte, e a Esteban especialmente neste novo período que afronta, pois todo o éxito, porque o éxito dele será o éxito de todo o noso grupo e será o éxito de Lousame. A colaboración non teño nada que perdonar, Juan, porque a mí nunca me aprendiches e espero que a ninguén no meu grupo tampouco, eu non fui consciente. E claro que de todo se aprende, en erros e en acertos, en todo. Que a seguir así, colaborando cos
persona boa alcalde e quitando cosas adiante que son boas. É unha política que creo, é unha política que me gusta, non é o de que as palabras sexan armas para destruir o adversario político. Non temos que ser adversarios, está cada un no noso sitio, pero non temos que ser enemigos. Entonces, se eso se fai así, o ben redunda en todo o que representa esta xente aquí, que é Lousame. Querolle moitísimo a Lousame. Eu viña de outro concello, xa o sabedes todos, pero levo aquí 22 anos, en contacto directo con moitísimas persoas, moitas que xa non están, e é un día que estou desde as 6 da mañá intentando conter os sentimentos para poder falar, e ainda así, para poder falar sin facer o que non debo facer, interrompir o meu discurso por emocións, vale? Hai que estar tamén neste momento, pois, onde hai que estar. Moitísimas gracias, moitísimas, un abrazo forte, e aquí me tendes, sabedes o meu teléfono, sabedes todo, cando queirades e necesitedes algo que eu vos poda servir, aquí estou. Gracias.